O ciclo da vida. Fina María Antón e Manuel Mandianes. Fillos do vento. A maioría dos solteiróns viven sós. Andan sempre mal vestidos e lixados como os irmáns que dormían nas cortes e nos fornos. Por outra parte, sempre serán tíos e nunca serán pais. Cando cheguen a vellos, non terán nin quen mire deles nin a quen deixarlle o que teñen. Non deixan de ser un perigo para as mulleres, a non ser que sexan maricas. Din que na outra vida as mulleres que morren solteiras montarás San Hilarión, quen, segundo a tradición, tivo unha filla que quería casar e el pediulle a Deus que a conservase virxe ou que a levase a descansar con el. E Deus levouna. Os fillos... Os fillos son a continuidade da sociedade. E a presencia dos devanceiros entre os vivos. Para ser un home ou unha muller completo, hai que casar, ser o xefe dunha casa, ter fillos e repartirlles un capital á hora da morte. A homosexualidade é un tema tabú do que a xente non fala directamente. Aínda que por alusións pódese observar que non só non é aceptada, senón que resulta incomprensible. A prole faise imprescindible como man de obra necesaria para a mantenza dos demais membros. Pódese dicir que na Galicia rural os fillos son a fonte de respecto para o matrimonio, xa que os matrimonios sen fillos son obxecto de burlas por parte dos outros membros da comunidade. Durante o carnaval, os enmascarados en Loureses, en Verín, os peliqueiros en Xinzo de Limia, as pantallas. Batían nas mulleres casadas sen fillos, con vexigas de porco infladas, para que as estériles puidesen ter fillos. Pois estes órganos de porco son fundamentais para a vida, e xa que logo tamén poderían selo para a creación dunha nova vida. Trátase concretamente do porco.
porque este simboliza os seres de outro mundo, os cales, como xa dixemos, pode influir na fertilidade e no feto. As máscaras teñen toda a liberdade do mundo para entrar nas casas, coller os chourizos agachados nas potas, tras pasalos limiares, sufraldalas mulleres e facelo que non pode facer ningún deste mundo sen ser recriminado, porque son os mortos os que veñen dos seus espacios habituais ou privilexiados de residencia e invaden o espacio habitado polos deste mundo. En Galicia, os cabalos son fillos do vento e os homes fillos do mar. Trátase de auténticas probas para pasar de rapaz a mozo e de mozo a home verdadeiro. Os galegos cren que o cabalo é mensaxeiro do outro mundo porque cando un cabalo tropeza nunha pedra do camiño é sinal de que unha ánima necesitada nos pide que recemos polo seu eterno descanso. Boa estrela te guíe. En martes nin te cases nin te embarques, nin o teu porquiño mates, nin o teu pan cozas, nin a túa tea urdas, nin dos da túa casa te apartes. Páxina 44. Déchesmo Mouro, devolvocho Cristián.